Filliña, que tal andas? Non sei, papi. Este resort non ten nada de glamour. Filliña, el glamour se acabó. No tenemos dinero para pagar la fianza. Me embargaron todas las cuentas. Que dis, papi? Y tu madre está desaparecida. Ai! E a visa tamén? La visa, el pazo, las joyas, todo. No tenemos nada. Eu maldígovos a todos. Maldígovos. Sé fuerte, filliña, sé fuerte. Siéntate, tranquiliña. No te preocupes que saldremos de esta. Mira, yo sigo teniendo mis contactos y puedo mover unos hilillos. En cuanto puedas, llama a este número. No te preocupes que todo saldrá bien. Agora non podo falar. Estou cagado. Pois limpa ben o cu, veña, que non temos todo o día. Ti non para xa, que estás a encher o coche de merda. Non podo. Logo teria que echar este baleiro que me deixou pura. Xa estamos outra vez coa porca esa. Peor é o non se non estamos así. Non falas así de pura. Pa descanse. Veña, vai. Sede honorables, estamos todos pasando por un mal momento. Esta viaxe xa non ten ningún sentido. Tens razón. É verdade. Hai que quero enganar. A miña vida xa non ten sentido. Non está de morte. Pues é que sí. Veña, chicos, ánimo, ánimo. Que xa falta menos para chegar. Que presas agora por chegar? Tía, que vas a Madrid? Pois o típico, shopping, bullying, balconing, xa sabes. Eu son Jenny, e ti? Cando prende o lume, os morcegos teñen frío. Sí, claro, claro. Mamá, mamá, díxenche 1000 veces que non me chames. Carliños? Tía, a tua manía de disfrazarte. Un día vas nos meter nun problema. Merda. Necesito axuda urxente. Cancelaronme a visa e vai comezar a tempada outono-inverno. Sei no todo e teño un plan infalible. Toma, garda o ben. E agora que imos facer? Roubar un banco? Non sexas vulgar como a teu pai. Primeiro necesitamos un fisioterapeuta. Despois, alguén que nos dé a credibilidade nun xuizo. Por exemplo, un granxeiro. E por último, un perito de accidentes. E agora só temos que organizar a viaxe. Psicoterapeuta e fisioterapeuta son o mesmo, non? Pipo, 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 pi. Pipo, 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 pi. Pipo, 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 pipo. Que me
ben, Tino, xa tes moita mellor cara. Oh, estoy de puta madre! Pois eu estou un pouquiño farta, só de seus bipolares. Mira quen foi falar. Tino, xa verás, vas ter unha super party na feira do gando. Que feira do A gando? que vai Tino? E como sabes que Tino vai a unha feira do gando? Porque o dixo el. Eu non dixen tal, Ui, Jenny, non tes nada que contar? Sí, isto non cheira moi ben, Os os animalitos que están un pouco agrios. Canta, pasariña, canta! Sí, recoñezo, sí. Son eu, fun eu, culpable, Deus, lévame a mí, Pero que non a eles, reláxate. Deus, son culpable. Oye, volante, reláxate. Planei esta viaxe para simular un accidente, cobrar o seguro. E nos que pintamos? Oh, precisaba testemunhas alleas. Menudo plan de merda. Que non é meu, era do que tiña que vir aquí en lugar de Oli. Pois vais para o coche, que baixo aquí mesmo. Non é boa idea, aí atrás veñen uns matóns a por nós. O que? Que levo 1 kilo de fariña roubada. Bueno, 1 kilo non, a metade están nos nevadiños de Tino. Pois sí, tanta bolsa de lixo. O jaguar no garaxe. O confeti de 1000 euros. O parva non son. Pero se imo facer de maravilla. Oh. Tempo en que no me querías ni ver, probé de ese licor, dejé de ser un perdedor. Se me fixeras caso ti muller, e probarás disto alguna vez, ias brincar enriba de mí, berrar toliña de prazer.